porque sabedes que facer un fármaco costa moitísimos cartos, pero moitísimos, porque facer un costa máis de 1.000 millóns de euros, pero moitos que se fan non chegan ao mercado, de modo que as compañías que os fan, que se chaman farmas, perden moitos cartos polo camiño tamén. Faise sempre a partir dunha idea, faise unha fase que se chama preclínica, hasta que hai unha molécula que pode curar un problema. E logo faise fases clínicas comparando doentes con xente que grupos de doentes a un se lle dá o fármaco, outro se lle dá unha cousa que non é nada, a ver se funcionan, e logo cada vez máis xente, hasta que se vea se é máis seguro ou menos tóxico que o que hai. Entonces aproban. Para un fármaco, o que dá aprobación é o que se chama unha axencia reguladora. Para nós, a axencia reguladora nosa chamase EMA, a Axencia Europea do Medicamento, que é a que di que ese fármaco podes aprobar, porque xa ten todas as garantías, é mellor que o que hai. E antes os fármacos, cando se empezaba a facerse todo ese proceso tan carísimo, cando eran as primeiras fases, xa se caían, porque moitas veces eran tóxicos, pero agora os químicos fan virguerías, e fan que calquera molécula poda valer. Pero os fármacos caense por un problema de eficacia. Chegan ao final, despois de gastarse un montón de cartos, e non é máis eficaz que o que hai. Entón, a industria farmacéutica pensou, e se podemos identificar un grupo de xente que ese fármaco lle vai a mellor? Porque así vanos a probar o fármaco. E así apareceu, o sea, se podemos identificar esta xente, ese fármaco é máis eficaz que o que hai, pois entonces salvamos o fármaco. Claro, a costa de que costa máis cartos, porque tens que repercutir o precio ese nun grupo máis reducido de pacientes. Pero é un avance, porque podes curar máis. Isto é o que é medicina personalizada. Se non entendedes, a min parádeme, faládeme, é o que máis me gusta do mundo. E decirvos que a industria farmacéutica non pensa tanto nas reacciones adversas dos fármacos unha vez os aproba, pero decirvos que as reaccións adversas aos fármacos están entre a cuarta e sexta causa de morte, e non son únicamente fármacos contra o cancro, son moitos fármacos, e producen moito sufrimento, pero é inevitable, porque está ligado a unha cousa que no seu día chamei, isto está en inglés, pero con unha chuleta para falarnos. O problema de facer os fármacos é que os fármacos próbanse en grupos grandes de pacientes, traballase en grupos, pero os médicos tratamos persoas que son distintas. Meu pai, que en paz descanse, tomaba un antiinflamatorio con chourizo e non lle pasaba nada, pero eu se tomo un antiinflamatorio e non me tomo un omeprazol, fúraseme o estómago. Somos distintos porque é a lei da vida. Somos distintos a veces tamén, somos distintos entre nós, pero tamén distintos entre grupos de xente. Non somos iguales os de aquí que os africanos ou que os de outros sitios. Sabedes por qué? Porque, fundamentalmente, porque a historia da vida na Terra dos homes é a historia da fame. Sempre partimos en África, xa vos lo contarei, e tivemos que marchar fora e pasamos moita fame. E comíamos de todo o que atopábamos, e moitas cousas mataban, non eran boas. Entón temos moitas diferencias en unhas sustancias que temos no corpo que se chaman enzimas, que son as que transforman o que comes. Aí temos moitas diferencias. Pero claro, metabolizan, que como se chaman, o que comes, pero tamén os fármacos. E aquí temos moitísimas diferencias entre nós. Estos que vedes aquí son mozabitas do norte de África, tamén pasalle ao xente da península do Golfo. Teñen un destes enzimas que se chama CYP2D6, que é o que transforma prácticamente todos os fármacos que empregamos en psiquiatría. Están metabolizados, os degrada, unha vez os tomas, teñen unha vida determinada, e o que se acaba machacando é este enzima. Pero eles son un 50% metabolizadores ultra rápidos. Nada máis o tomas, ala vai o fármaco. Entón, as dosis que lle das non lle valen. Entendedes?
Nos, en cambio, os europeos temos moitos metabolizadores ultralentos. Quere dicir iso que os fármacos vannos moi ben, pero fannos moitos efectos secundarios. E os fármacos están diseñados para Europa, para poblacións de origen europeos, non para poblacións do resto do mundo. E sacrificamos efectos secundarios por eficacia. Temos máis efectos secundarios, pero tamén os fármacos son máis eficaces. Pero o problema de eficacia, do problema de que non conseguimos máis eficacia cos tratamentos, que mirade que non é tanta, temos unha eficacia media dos fármacos do 60 e pico %. Quero dicir que temos unha marxe de maniobra grande aínda para poder investigar e poder tratar mellor. Pero o problema de que non funcionen tanto como quixéramos é a heteroxenea. É que unha enfermedade non é unha cousa nada máis, unha enfermedade son moitas cousas. Temos a idea de como se fora unha, pero cando fala un de cancro de mama, ou cando fala un de esquizofrenia, ou cando fala un de artritis, ou fala un de diabetes, ou fala un de calquera cousa, non é unha cousa, son centos. Este é o problema. E moitas veces confundimos moitísimo enfermedade con síntoma. É síntoma. Mirade, se vos pregunto eu, que enfermedade, que é a fiebre? Unha enfermedade ou un síntoma? Decides un síntoma. E se vos digo que a hipertensión, que unha artrite, que unha diabetes, decideme, son enfermedades. E digo, por qué? Unha fiebre, é o que pensan os meus alumnos de medicina, e cando lles conto isto quedan todos dicindo, Dios, pois ten razón. Porque unha fiebre que aumenta a temperatura, unha hipertensión é que aumenta a tensión, unha diabetes é que te aumenta o azúcar no sangue, unha artritis é que che doe, che inflama unha articulación. Non vedes que todo é igual. E por que decimos entonces que fiebre é unha enfermedade? Porque estamos pensando, a fiebre, que decimos que é un síntoma? Porque estamos pensando, a fiebre é un síntoma dunha infección. Pero que unha fiebre pode producirla moitas máis cosas que unha infección. Pode producirla un traumatismo. Eu cando rompo algo, que rompo a menudo porque son un desastre, sube a temperatura. Unha vacina sube, moitos temos fiebre. Os psiquiatras ven hipertermias malignas malísimas. Hai moitas cousas que vão producir fiebre. Ora, imaginadevos que identificades fiebre con infección e tratades todas as fiebres con un antibiótico. Nada máis que curades aos poucos. E por máis que fagades non curades ao resto, porque a fiebre son moitas cousas. Entendedes? Entonces, do resto das enfermedades necesitamos dividila en grupos que se podan tratar mellor. Isto chamase estratificar. Eu vou dicindo nomes un pouco raros, pero tratando, se non me entendedes, porque esta mesma charla que teño aquí agora, de verdade, que foi unha charla que teño posta para super especialistas, pero como sabes de Santa Comba. Eu vou falar de esa maneira que temos de dividir a enfermedade en grupos, ou de buscar quen responde ben ou mal a un tratamento. Para identificarlo, esos chamamos de biomarcadores, que un nome que son casi todos xenéticos, son casi todos letras. Agora vos contarei que é. E por iso vou falar tamén de xenética. Ademais é o meu, se non falo de xenética teño un problema na miña vida. Pero sempre pensade que para calquera cousa de enfermedade somos xenes e somos ambiente. Lógicamente o ambiente tamén nos produce cousas. Moitos temos sempre igual unha predisposición ou igual un problema, pero o ambiente non me digades se non é importante. O que comes, o que fas, o que che pasa, o que na vida. E somos máis ou menos un 50% cada unha das cousas. Un 50% da enfermedade é que temos unha predisposición para ela, e outro 50% é que algo de fora fai que acabemos tendo iso. En definitiva, para que entendades ben xa medicina personalizada moito mellor que os meus alumnos de medicina, a enfermedade non é unha cousa única, son moitas, e temos que dividila en grupos. Isto ten causas xenéticas e causas ambientais. E por outra parte, os fármacos, cando os tomamos, temos que degradalos. E aquí variamos tamén moito.
temos é unha maneira para identificar quen responde ou quen non responde e quen nos fai un efecto secundario. E necesitamos atopar cousas para distinguir todo isto. Isto paso. Porque para decirvos que prácticamente todos os biomarcadores, estas cousas que temos, para poder dividir a enfermedade en grupos ou para ver quen responde aos fármacos, témonos ca xenética. Por iso tive tanta sorte na miña vida, aparte da sorte de ser de Santa Comba, que me dediquei a un mundo que revolucionou a medicina e o entendimento da vida. Tuve muitísima sorte. E que ademais casi empecé, cando acabei a carreira, foi cando empezou todo isto. Entón, tuve moita sorte, sempre foi moi afortunado. Quería contarvos en dúas palabras tamén que a ADN, que conteino moitas veces, pero senón non se vai entender o resto do que quero contar. Por certo, todo falar como 40 minutos. Sí, porque, non sei, non pode ser para tanto, que non é tanto. Sempre conto isto, pero en Santa Comba, mirade, o ADN é a molécula da vida. Todo o que ten vida ten ADN e o que non ten vida non ten ADN. Ten as instruccións de calquera vida, de por que un carballo é un carballo, de por que unha miñoca é unha miñoca, de por que unha bacteria é unha bacteria, porque non somos como somos. Ali están as instruccións. Esa molécula apareceu na Terra fai moito tempo. Nada máis que a Terra se formou. A Terra formouse, sabedes que hubo un Big Bang, apareceron as estrelas, apareceron os planetas, e apareceu pouco tempo. Isto foi que fai 4.500 millóns de anos, e fai 4.000 millóns de anos apareceu esa molécula. É raro que aparecera, porque non pensades que é tan fácil que se faga. Pero apareceu. Hai xente que pensa que veu de fora, porque moita da auga que veu da Terra veu de fora. E hai xente como eu que pensa que se formou aquí. Ainda que é raro, teño que pensar que fácil non é. O que pasa é que apareceu. É como se fora, para que entendades ben, é unha molécula, o sea, non se ve por si sola. Unha molécula única, porque é pequeniña que ni con microscopio podese ver. Toda xunta así, agora vos lo contarei. Pero é como é un libro, como son como dous fíos enrollados cun con outro. E para que se entenda ben, sempre como un libro de instruccións que podemos lerlo ben hoxe en día e que ten todo un vocabulario de 4 letras, que son A, A, T, A, C e A, G. As palabras son de 3 letras e vai dicindo cousas. Vai dicindo que se faga hemoglobina, que se fagan as conexións do cerebro, que se faga o glutamato, que se faga, eu que sei, todo. E ali está escrito o que se faga a miñoca, o que faga unha miñoca. E ali todo está escrito desa maneira. A molécula de ADN son dous fíos, como vos decía, que sempre en frente dunha hai unha T e sempre en frente dunha C hai unha G. O ADN humano é un libro moi grande. Non hai, se o puxeras como un libro normal, máis grande que calquer edificio de Santa Comba. Sería como, é como a Catedral de Santiago, a Torre de Hércules. E son 23 tomos de libros, porque o ADN está metido en unhas estructuras dentro da célula que chamamos cromosomas. E logo están as follas, as letras, como vos decía, sempre nada máis que 4 letras, e as palabras de 3 letras. Chamamos xenes as instruccións. E no noso libro temos 22.000 instruccións. Un carballo ten casi tantas, unha miñoca ten tamén moitas, ten 15.000. Un coronavirus nada máis que ten 30 ou 20. Chegan abondo para facer daño. E apareceu a molécula, e o curioso da molécula é que se pode dividir. Se separan os dous fíos, e se por ali hai as T's, C's e G's, como a se pega unha T, a C se pega unha G, pégase e duplícase. Entendedes? De un fío saen dous, e dous, 4. Iso é a vida. É a capacidade que ten esa molécula para poderse dividir. E apareceu así a vida. Unha molécula que se dividía, era unha vida moi aburrida, pero era vida. E o libro da vida, nos seus xenes, nas súas instruccións, decidiu poñer dúas cousas moi raras. Unha foi a morte, programar a morte. A morte está programada. A morte das nosas células está programada e a morte nosa está programada.
A morte consustancial a vida. Estamos diseñados para morrer, porque se non houbera morte non habería vida. E ali hai instruccións de morte. Por exemplo, os tomos do libro que vos decía, que lle chamamos cromosomas, a última parte do tomo, o extremo, chamase telómeros, e ca idade vanse acortando. E un acaba morrendo, porque está o tema diseñado para eso. E as células tamén teñen programado morrer. Por exemplo, un glóbulo blanco vive 80 días, e aos 80 días activase unha instrucción desas e di, glóbulo blanco morre, e o glóbulo blanco vai e morre. Claro, isto é unha instrucción importante, pero outra cousa curiosa é que vos decía que a molécula se dividía. De unha salían 2, de 2, 4, sempre se divide o ADN. Pero sempre aparece algo novo. A copia non é perfecta. Diseñouse para que teñamos diferencias. Acordádevos de que o coronavirus non escoitades que ten moitas mutacións. Que é iso? Que é unha mutación? Que contan as cousas, pero nunca nos contan que significa. Unha mutación é que cambia unha letra do libro, ou a veces que cambia unha folla. No coronavirus, como ten nada máis que 2 follas, o normal é que cambie unha letra. Cambia unha letra por outra. Eso está sempre diseñado así, para que non sean copias nunca perfectas. E o objetivo é que teñamos diferencias entre nós. Porque se unha especie fora todo igual, e non tiveramos diferencias, ven un cambio climático, ven un virus e mata a todos. Entendedes? E por eso estamos diseñados sempre, e toda a vida na Terra, desde un coronavirus, unha célula cancerosa, unha miñoca, está todo diseñado igual. Non hai máis ese diseño de vida na Terra. A célula se divide, algo novo hai nas instruccións do ADN. Aos nosos fillos temos a mitade do pai, a mitade da nai, máis algo novo sempre. Entre nós e nosos fillos, claro, estou falando dun libro que ten 3.300 millóns de letras, pero hai polo menos 4.000 ou 5.000 letras novas, e algunha folla nova, duplicada ou que se perde. Isto é simplemente para facernos distintos. Simplemente. Claro, se cambia unha letra, pode non pasar nada, ou podes ter os ollos azuis, ou podes medrar un pouco máis. Normalmente non pasa nada, porque moitas veces as tres letras, hai moitas 3 letras que din a mesma palabra. Pode cambiar a letra e dicir a mesma palabra. Pero outras veces pasa algo, cambia a letra e tes un problema, porque a instrucción non se pode entender ben. Pero por eso a mutación produce enfermedade, pero tamén é vital para a vida, porque sen ela tamén non podería a especie vivir, porque seríamos todos iguales e teñamos todos mortos. Isto foi o ser distintos, a mutación e a selección natural, que viviran os que estaban máis adecuados para un ambiente, foi o motor da evolución. Foi polo que a partir desa primeira molécula apareceu toda a diversidade de vida que vos rodea, seguindo o mismo principio, toda a que se perdeu e toda a que virá, porque a mutación está sempre originando cousas novas. E claro, o ADN é todo isto, e aí está. O ADN de moitas células xuntas, sabedes que estamos feitos de células, temos billóns de células, todos os organismos están feitos de células. As bacterias son nada máis que unha célula, pero nós temos moitísimas células. O ADN de moitas células xuntas podese ver. Eu sei que aquí moitos rapaces non yo conto, co que querades, que irades que teñades a casa, por exemplo, unha fresa, podese ver o ADN da fresa, co que tedes na cociña, facilísimamente. Ves un ovilliño blanco espectacular. Eso non é un ADN dunha célula, é dun ADN de millóns de células, por eso todo xunto podedelo ver. Porque un ADN dunha molécula dunha célula non o podedes ver. Podedes ver os tomos do libro, que se chaman cromosomas, con un microscopio. Eso podemos ver con un microscopio. Pero para ver as letras hai que facer química, porque son tan pequeniñas que non con un supermicroscopio podes dar. É un señor moi sabio, que é o máis sabio para min da historia da humanidade. Todo o mundo di que Einstein, pero para min é este. Bueno, pero claro, teño un sesgo, porque
Este home que se chama Fred Sanger, que non o coñece ni San Pedro Bendito, descubriu unha técnica para ler o libro da vida fai 50 anos. Deronlle por el o seu segundo premio Nobel de Química. Foi a única persona que levou 2 premios Nobel de Química. E foi o descubrimento máis importante da historia da bioloxía, porque se nese libro está a vida, a causa das enfermedades, todo eso, que importante era telo, non vos parece? E non se sabía ler. E a vida de todas as vidas, porque unha miñoca unha miñoca, porque un peixe, porque que fai o coronavirus? Se podemos lo tratar é gracias a que o podemos ler e ter vacinas, é todo gracias a eso. Pois descubriu esa técnica. Fai 50 anos empezamos a ler os libros as follas do libro da vida. Eu recordo cando lle deron o Nobel, eu marchara de Santa Comba a Uppsala, a Suecia, e cando lle deron foi a darnos onde eu estaba unha charla para decir o que descubrira, e nos pusémonos a traballar para ler unha folla do libro, que é un libro como a Catedral de Santiago, e tardamos casi 2 meses en tela. Non entendíamos nada, leíamos ATCT, pero que isto debe ser interesantísimo. Eran libros que estaban por ler, pero tardamos 2 meses. Se daquela me din a min, podemos ter un día o libro da vida inteiro, podemos lelo? Eu diría, nin de cachondeo, tardaremos, o que sei, 4 séculos. Pero apareceron avances moi importantes en moitas áreas, na química, na física. Empezamos a poder ler o libro cada vez máis rápido. No ano 1990, moitos países desenvolvidos do mundo, fundamentalmente Estados Unidos, pero moitos outros, lanzaron un proxecto para ter o libro da vida. Traballaron miles de científicos de moitos países e tardamos 12 anos en telo. Pero así empezamos a topar os xenes que eran responsables de moitas enfermedades, entender un pouquiño máis a vida e as enfermedades. Pero agora houve unha revolución metodolóxica seguindo utilizando a técnica que este home descubriu, que é un cambio tecnolóxico por máquinas de tecnoloxía, non por a idea química detrás, que podemos facer libros moito máis rápidos. Claro, antes para diagnosticar unha enfermedade como unha grimpatía, como unha enfermedade, como unha mutación, pois claro, como un xen, son 22.000. Hai que adivinar cal era. Entón, pedíanos un xen, non era. Tardábamos 2 meses en facelo. Pedíanos outro xen, non era. Si poden ser 100 xenes ou 150 xenes ou 1000 xenes a causa dese problema, non o consigues na vida. Pero non podemos facer todos os xenes xuntos. Normalmente o que facemos é a parte do ADN que entendemos, que se chama exoma. Porque hai parte do ADN que ainda non entendemos ben. Pero é a parte do ADN que entendemos que é un 2% do ADN. Isto chamamos de facerlle o exoma, pero incluso podemos agora xa facer o libro inteiro. O libro inteiro, imaginadevos que isto tardouse 12 anos fai nada en ter un libro, costou miles de millóns de euros. En laboratorios como o meu facemos moitos libros enteiros, se non máis enteiros, ao día. O que costou miles de millóns de euros costa 200 euros. Facer un libro inteiro, xa non digo facer unha parte do libro. Costanos máis meter ese libro nun supercomputador, que porque non cabe aquí, non cabe nun ordenador destes, costanos casi tanto como facelo. Precisamos tamén informática, xente que chámase bioinformáticos, que se queremos atopar dentro dun libro tan enorme unha letra que está mal, necesita xente que sepa mover isto todo moi rápido, e computadores, e capacidade de computación. Isto é do noso laboratorio. Bueno, o tema é que lendo o libro podemos atopar mutacións causantes de problemas. As mutacións, os xenes teñen a veces instruccións concretas como que se faga hemoglobina, pero moitas veces os xenes fan 4, 5, 7 ou 8 cousas. Esta é unha cousa que é importante entender. E as mutacións, como son as instruccións que temos do corpo, cando producen unha enfermedade, poden afectar a calqueira parte do corpo. Poden afectar ao corazón, ao ril, ao cerebro, aos ollos, á vista, a todo. E o que vos decía,
outra cousa tamén importante, xa vos decía a da Asociación de Greenpatías, que son un xen que se chama green, pero é unha familia de xenes. Son moitos xenes que producen cousas parecidísimas. Unha mesma enfermedade pode ser producida por mutacións en moitos xenes. Imaginadevos isto que vedes aquí ali, que é a retinosis pigmentaria, que é a causa máis frecuente de cegueira no adulto. Todos son iguais, todos son rapaces que aos 18 anos empezan a non ver, así a adolescencia tardía, acaban quedando cegos, teñen a retina que se ve o fondo de ollo cando lle miran os oftalmólogos, ven, todos son iguais, fallen unha cousa que se chama o electroretinograma, que é unha especie de electrocardiograma, todo igual, pero son 150 xenes distintos, son 150 enfermedades distintas, para que xa para moitas hai tratamento, por lo menos para 30 delas. É unha mutación, isto que vedes aquí, tedes unha frase dunha instrucción que fai algo importante no corpo, en calquera parte do corpo, e cambia unha letra. Pero o cambio de letra pode ser máis ou menos malo. Imaginades unha frase como esta, que con ese sol hai máis luz. Si di, con ese sol, con esa sol hai máis luz, isto ainda se entende. Vale, esa mutación probablemente non é mala. Pero con ese sol hai máis laz, eso non entende ni San Pedro Bendito. Eso probablemente é mala. E xa non digamos esta, porque hai instruccións que din que un sen se acaba. E se muta e o sen se acaba, con eso xa non se entende nada. O que se perde unha letra, ao primeiro, e corra toda a leitura, perdeuse a C, como son palabras de 3 letras, isto sí que non se entende para nada. Entendedes? Eso é malísimo, porque ese sen non pode funcionar. E se o sen que fai hemoglobina, non tes hemoglobina e morres. Aquí está entendido. E o cancro, sabede lo que é? É igual. Son mutacións. Son mutacións, o que vos contei, son mutacións que se heredan de pais a fillos, ou que aparecen de pais a fillos. Moitas veces aparecen sempre aparece un primeiro, logo pode ser transmitido a descendencia. Pero que as nosas células do noso corpo tamén mutan. Cando se divídense, porque teñen que dividirse para vivir. Os glóbulos blancos, as células da mama, as células do colon, tense que dividir moitísimo, porque tense que renovar a cuberta do intestino. Teñen que morrer e vivir e dividirse. E mutan. E claro, ora imaginadevos que muten nun sen desos que decía eu de morte celular, que está programada a morte. A célula non se pode morrer. E quere vivir, porque reproduce o esquema da vida. Normalmente, cando pasa o seu tempo, a célula viviu, porque o sen de morte celular non funcionaba. É rara e bella. E normalmente temos un sistema que se chama sistema inmune, que son os nosos glóbulos blancos que vos soan, os leucocitos, os linfocitos, que o que fan é matar ao raro. Pero igual que colles un virus ou calquera cousa, tamén ás veces escapan do sistema inmune. Entón este la liada, porque esa célula quere vivir, empeza a ter máis mutacións para vivir, que como pasou na vida todo o tempo, van sobrevivindo os millores, as células millores. Elas buscan vivir e van acumulando mutacións para poder vivir máis. Reproducen exactamente o esquema da vida da Terra, o que pasou na Terra, tratando de vivir. Aquí está tamén entendido que é o cancro. Outras veces o que pasa é que xenes que fan que o que muta é un xen que di que a célula se divida, e ao mutar a célula divídese máis. Moitas veces isto é producido, na maior parte dos casos, isto é puramente espontáneo, porque a mutación é un precio que temos que pagar pola vida. Pero por outras veces non é tan espontáneo, ten causas de fora. Por exemplo, hai virus que poden producirte un problema. Por que? Porque vou poñer 2 exemplos. Un é o papiloma virus, o virus do papiloma humano, que o que fai é que produce 2 tipos de cancro. O cancro de cervix, de cuello uterino, e o cancro de boca.
Este último un cancro ademais moi difícil de tratar, porque se meten anaquiños do virus dentro dos senes e rompen a leitura dos senes. Outro, por exemplo, é o virus de Epstein-Barr, que é o virus da mononucleosis infecciosa, que activa uns genes de proliferación e produce un linfoma Hodgkin. Pode producilos tamén, aínda que a maior parte dos cancros é a mutación natural que é parte da vida a que a produce. Isto entendeuse máis ou menos? Bueno, é que só desde Santa Goma. Bueno, claro, podemos ter mutacións en cada un dos 22.000 xenes, podemos ter moitas enfermedades. Afortunadamente, as mutacións son frecuentes, pero non tan frecuentes. E claro, temos moitas enfermedades xenéticas. Chamamos de enfermedades raras porque o término enfermedade rara é un término de frecuencia. Non é igual... Bueno, vou a a espalda, madre. Vou poñer máis cómodo. Super incómodo. Bueno, non pasa nada. Tranquilo. Que va, aguanta un pouco. Pero non é pola planta. Non, que tanto ten. Non tanto ten. Sabedes, o término de enfermedades raras é un término de frecuencia. Aquí chamamos de distinto en distintas partes do mundo. Aquí enfermedades raras chamase a que é menos frecuente que un de cada 2.000 casos. En outras partes do mundo chaman de distinto. O tema é que chamamos de queremos identificalas porque son enfermedades pouco frecuentes e esta fainada ninguén lle facía caso, porque se eran pouco frecuentes vale, é que vou quedar encantado. Ai que ben. Non vos pasa, bueno, non vos pasa aos rapaces novos que están por aquí nada de nada, tanto lle estén, pero a partir de edad isto de poder ter as costas así recollidas non é verdad. Ai que ben. Bueno, decirvos eso, son raras, pero todas xuntas son moitas. De feito, están infraestimadas. Neste momento deben ser o 10% do total da enfermedade, que abondo, que é moito máis que moitas enfermedades comuns. Pero claro, o tema é importante porque ao ser tan pouco frecuentes, esta fainada a industria farmacéutica nin lle interesaba, porque decía, por que vou facer unha cousa para 4? Prefiro traballar en algo que teña moitos e que además non consiga curar ben. Isto está clarísimo. E logo facer unha cousa que cure algún máis, pero pouco a pouco. Isto máis ou menos é a idea do tema económico. Fai anos, mira, este son eu cando era novo. Cando era novo fai 15 anos. Entre Estados Unidos e, bueno, Norteamérica, Estados Unidos e Canadá, Europa, constituímos un consorcio para velar que se chama IRDIC, que é un consorcio que ahora están todos os países desenvolvidos do mundo para poñer moitos cartos para tratar de axudar a xente que sufre enfermedades raras e que mellorara o seu problema. Marcamos objetivos daquela para o 2000, para o ano 2010 que os cumplimos. E logo marcamos objetivos para o 2017 que eran que todos os pacientes que teñen unha enfermedade rara, que en su gran maioría, no 90% dos casos é xenética, tuveran un diagnóstico a partir dos síntomas. Porque, claro, é importante diagnosticalas para poder anticiparse os problemas, para poder, en moitos casos, tratalas, para poder evitar dar consello xenético para que se teña un fillo con un problema que non teña outro fillo se non queren con ese problema, que tomen decisións. Agora, sabedes que se diagnosticamos unha enfermedade xenética nun rapaz, é un problema grave, eses pais teñen dereito, pagado pola Seguridade Social, a que se lle implante un embrión se queren ter outro fillo libre do problema, unha vez está diagnosticada. Por iso tamén é importante diagnosticada. O segundo obxectivo foi ter tratamento para 1000 destas enfermedades raras.
Hai catalogadas 7.000, pero en realidad hai 22.000, porque hai tantas como xenes hai como mínimo. Eu penso que fomos demasiado optimistas, que non imos conseguir ningún dos dos objetivos, pero os objetivos dos tratamentos vai ser por pouco. Eu penso que van a ser como unhas 700, porque está indo todo moi deprisa. Estes que vedes aquí, que lle deron o premio Nobel fai un par de anos, descubriron unha técnica que foi espectacular, que se chama CRISPR, que é unha especie de, podes editar os genes, cortalos, cambiarles unha letra, facer o que queiras, editalos, como se fora un libro. Podes correxilos, pero facilísimamente. Non vos digo eu como ADN que podas facer na cociña, pero casi. Se me levo un aparato do laboratorio, podo facelo na cociña. É increíble, porque son unhas tixeiras moleculares que ti podes ver e cortar, e pegar. E claro, isto empezou a revolucionar todo, porque ademais empezamos a ter moitos tratamentos ligados a isto que se chama terapia xénica, poder cambiar isto. Ademais, a grande farma, que son os que teñen os cartos, de repente decidiron entrar, tamén facer eles, porque hasta agora eran grupos pequeniños académicos que traballábamos, porque a ninguén interesaba, pero ahora como os estados pagan, os estados de países desenvolvidos, a farma interesa. Entón, isto vai ir moi deprisa. Son tratamentos ás veces moi caros, por exemplo, pero é espectacular, é tan bonito velo, porque hai rapaces, por exemplo, recordo rapaces que padecen atrofia muscular espinal, por exemplo, que eran rapaces que morrían antes dun ano, quedaban paralizados, non podían, ou 2 anos como moito, e non podían andar, agora poden correr, chegan aos 20 anos. Claro, os tratamentos son 300.000 euros ano. Os estados teñen que ir pensando como van facer para soster isto, porque tamén a xente ten dereito. Seguramente teremos que pensar en gastar menos en outras cousas, ou millor. E isto tamén hai que pensarlo ben. Penso que en España non imos conseguir o objetivo do diagnóstico. Neste momento temos un diagnóstico de 4 anos e medio, que é moitísimo. Os países escandinavos teñen ano e medio, Alemania ten 1,7 anos, Francia ten tamén 1,7 anos, aquí 4 anos e medio. E non vos pensedes que é unha cuestión nin de máquinas para ler ADN, que se chaman secuenciadores, que costan moitos cartos, pero que témolos en moitos centros. Non é unha cuestión de saber, é unha cuestión de estructura. É unha cuestión de que España non ten especialidade xenética, é o único país do mundo que non a ten. É unha cuestión de que non hai unha estructura, é un problema de estructuración e de formación de médicos, e de que non está tampouco a primaria metida no esquema, que son os que identifican ás veces os problemas da familia. Vamos, un desastre que temos que loitar para conseguilo, pero non vai a ser unha cousa a base de cartos, sino unha base de estructura, que ás veces é máis complicado. Bueno, decirvos que tamén moitas veces cando vemos un xen mutado non sabemos que significa aquelo. Atopamos, por exemplo, un rapaz que ten epilepsia, que ten un problema tremendo de hipotonía, problemas musculares. Isto ha causado problema. Ten autismo. Isto ha causado problema. Hasta agora era difícil saberlo, pero agora tamén ligado a estas técnicas que vos contaba, podemos facer virguerías. Isto que vedes aquí é un cerebro que fixemos dun rapaz que tiña un destes problemas. Collemos dunha célula da pel ou unha célula do sangue, un glóbulo blanco, e transformámoslo, cambiándole unhas letras, nunha célula pluripotente, o sea, como se fora o espermatozoide e o óvulo cando se xuntan, que fan un cigoto, a partir de ali empeza un organismo inteiro. Podémoslo facer, e podemos transformala en cerebro, ou en corazón, ou no que queramos. Chamámoslle cerebroides. A cousa dá un pouco de grima, pero, bueno, podemos facelos agora, estamos facendo para tratar enfermedades raras con médula. Chamámoslle sistemoides. Non poden vivir fora dun cultivo, non vos asustedes. Pero
pero son cerebros tal cual. Claro, ali podemos saber, mirar que lle pasa, podemos buscar tratamentos, podemos facer terapia xénica a ver se funciona. Isto é como unha revolución algo espectacular, que é diaria. Isto tamén lo facemos no laboratorio. Pero onde a medicina personalizada, vedes que enfermedades raras é medicina personalizada, é identificar pacientes que teñen unha mutación nun sen e buscar terapias para ese problema concreto. Esta é un exemplo evidente. Pero seguramente foi o cancro donde máis progresamos en medicina personalizada. Decíamos que o cancro é un problema de mutacións. Que aparece unha, a célula non pode morrer, empeza a ter máis. Canto máis malo é o cancro, normalmente ten máis. Un melanoma, por exemplo, acaba tendo máis de 100.000 mutacións. E claro, escapan moitas cousas. As mutacións o que fan é, empeza unha mutación, por exemplo, a célula non se pode morrer. Empezan a ter outras mutacións, por exemplo, as células tenden a estar pegadas. Se tes unha mutación para que se despegue, ao cancro interesa, porque así pode escapar. As células non se poden meter dentro dos vasos sanguíneos, pero se hai unha mutación que as fai flexibles e se mete, esta célula vai de mellor. Entendedes? Vai facendo cousas así. Hai un sistema que temos nas instruccións que se chama sistema reparador. Nós non temos tantas mutacións como un coronavirus, porque temos un sistema, outros genes que reparan os erros. Pero se esta célula cancerosa mutanlle eses genes que reparan os erros, empeza a ser como un coronavirus ao bestia, porque empeza a mutar. Entendedes? Fan así. Claro, se identificáramos as mutacións do cancro, poderíamos saber ben que pasa. Igual poderíamos correxir estas cousas. E por iso apareceu un proxecto internacional moi grande que foi o proxecto internacional do xenoma do cancro. Ter as mutacións. Os países do mundo dividíronse os cancros. Estados Unidos colleu 7, China 3, Reino Unido 5, Alemania 4, España, que non participara no proxecto xenoma humano, aquí participamos nós, un consorcio de 4 laboratorios en España, e collemos un cancro que foi a leucemia, unha leucemia, para ver cal era o espectro das mutacións. Eso foi un avance grandísimo, porque apareceu outro avance ao mesmo tempo, que é o que chamamos anticorpos monoclonais, a inmunoloxía. Sabedes que temos as células blancas, fundamentalmente chamanse linfocitos, que son os que atacan o raro, atacan o de fora. Hai dous linfocitos, linfocitos B e linfocitos T. Os linfocitos B son os que producen os anticorpos contra os virus e as bacterias, e os linfocitos T atacan células que se te meten, células raras. Vale, claro, empezamos a entender moito como fan estas cousas, empezamos a poder facer anticorpos para cousas concretas, e claro, empezamos a poder facer anticorpos contra estas mutacións do cancro. Por exemplo, un cancro fai que crezcan os vasos para que ele poda medrar, un anticorpo para pararlo. Un cancro quere despegarse, un anticorpo para que non se despegue. Entendedes? Isto chamase terapia dirixida. Isto foi o aumento espectacular de supervivencia no cancro. Por iso os tratamentos para o cancro son moitas veces personalizados. Os tratamentos para o cancro, o primeiro que máis importante sempre, se non é do sangue, porque non podes quitar, se é de outras cousas, se o podes eliminar. Pero por iso a prevención é tan importante. Pero se non o podes coller, o primer tratamento que é sempre unha quimioterapia moi agresiva, que intenta que o cancro matar todo o que se move, que non se divida nada no corpo. Quimioterapios como oxaliplatino, 5-fluoracilo, capecitabina, immunotecán, son cousas que matan o ADN para que as células non se podan dividir. As células do cancro se están dividindo a toda velocidade. É unha maneira de matalas.
pero claro, tamén matas outras células que precisas ti para vivir. Matas todo o que se divide. Entonces, claro, teñen moitísimos efectos secundarios, pero é que é o primeiro que tens que facer para darlle unha oportunidade ao teu corpo para vivir. Entendedes? Pero claro, agora podes facer outras cousas máis. Xa ligado a eso, podes decir, analizas as mutacións dese cancro e podes decirlle, a este cancro vaille ben este anticorpo. E xa cando, se fallo primeiro, podes decir, non podo matalas, pero vou nas parar de 20 maneiras. Isto é espectacular, porque cancros malísimos como de pulmón, xa hai moitísimos anticorpos destes, moitas terapias novas, pero moitísimas, que hasta cancros, hasta páncreas empeza a ter terapias deste estilo. Queda nada máis que algún cancro que non sabemos, porque prácticamente para todos hai terapias dirixidas, e moitas veces acaba sendo imposible solucionar o problema, pero aumentou moito a esperanza de vida. Imaginadevos que cancro de colon ou cancro de mama fai 15 anos vivían o 20%, e agora viven o 80% ou máis. Leucemias prácticamente cúranse, moitísimas cúranse, e cada vez hai máis. Por exemplo, isto que vedes aquí é para cancro de mama. Para cancro de mama hai un xen que teñen algunha xente que ten cancro de mama que se altera, que chamase o HER2. Os xenes chamámoslle con nomes. Por certo, non sei se sabíais que hai un que se chama STC1, que é Santa Comba 1. De verdade, que descubrimos nós, un problema de neurodesenvolvimento. Pois este xen, isto ten sobreexpresa, non quero falar palabras raras, produce de máis unha cousa, e con unha cousa que se chama herceptina, trastazumab, ti podes paralo, e vai impresionantemente ben. Pero claro, nada máis que lle podes dar ao 20% das que teñen, da xente que ten cancro de mama, que ten este xen alterado. A outro non lle das porque o único que lle das é toxicidade, porque sempre algo malo tamén fan, Estades entendendo cousas que vos interesan? E agora, hai para algunhas leucemias, e seguramente para o futuro, para algunhas cousas de tumores sólidos, é unha gran esperanza de investigación, unha nova terapia que seguramente ledes nos medios, que se chama CAR-T. Que consiste nesto? É unha cousa, de momento vale para algunhas leucemias. Leucemias son tumores do sangue, que crecen moitos glóbulos blancos, moitísimo. Entón, o que ti faz é o sistema inmune, que o que tes son glóbulos blancos raros, teñen moitas mutacións, pero o teu sistema inmune, os teus linfocitos T, que son os que os tiñan que matar, non os están matando. Entón, que lle podes facer? A ese paciente, quitaslle o sangue, pasa por unhas máquinas, e lle quita os glóbulos blancos. E ti esos glóbulos blancos os modificas con esa técnica que vos decía desas tixeiras xenéticas. Ti ves as mutacións que teñen as células cancerosas e lle metes unha... A ver, vou explicar mellor. Sabedes como fai un glóbulo blanco, un linfocito T? É como se tuvera unha pechadura, e as células cancerosas teñen unha chave. Bueno, vou poñer ao revés. O glóbulo blanco ten unha chave e a célula cancerosa unha pechadura. Pero ese glóbulo blanco que tiña que entrar na pechadura non entende esa pechadura, non lle funciona a chave. Pero ti podes facerlle a chave. Entón, faslle a chave, cultivas todos eses glóbulos blancos, porque se poden cultivar, e meteslle ao paciente os glóbulos blancos, eses linfocitos T, ca chave. E van a pechadura e matan a todas as células cancerosas. Eso é curativo. Tamén produce problemas, Está aquí unha muller que cada vez que lle poña un, teñen que ter a UBI preparada, porque algúns pasanlle cousas.
pero ten tamén efectos adversos. Pero xente que iba a morrer, cura de todo. Imaginádevos. Bueno, é decirvos, porque estou falando demasiado, que non vos contaba que tamén podíamos identificar cousas para ver como respondes aos fármacos. Sabedes que casi na mitade dos fármacos xa temos, podemos ver a quen lle vai ben e a quen lle vai mal. Isto sí que é tamén moi interesante. Bueno, contra o cancro moito, pero prácticamente para todos. Moitísimas especialidades están beneficiando. Non se emprega tanto como debería. Tamén outra vez, non por un problema de medios, por un problema de falta de formación, de que todo vai moi deprisa, e ás veces os esquemas tamén pasanos. Mira, eu en Galicia, que é unha cousa modélica dentro do que é o país destas cousas de xenómica, aínda, por exemplo, aínda urxente facémolo ben, pero que non é urxente, diagnóstico de enfermedades raras se considera urxente, tardamos moito, porque vai todo tan deprisa que tampouco todo o sistema é moi rígido e non nos dan persoal bastante para poder facer as cousas. Temos un problema, pero tamén moitas veces é un problema de formación, porque ven todo tan deprisa que os médicos non se dan formado con sistemas tan rígidos para entender as cousas, e podemos montar cousas no laboratorio, pero non nos piden nada. Por exemplo, unha das especialidades que máis se podía beneficiar desta terapia personalizada é a psiquiatría, porque podemos saber bastante ben a quen lle vai ir mal un medicamento. Claro, non son, hai moitos fármacos que facelo é obligatorio, pero os fármacos que se empregan en psiquiatría obligatorio é cando, se non che fan o análisis xenético, morres. Está ben que sea obligatorio facelo. Por exemplo, o podes morrer, non que morras. Por exemplo, a Bacavir, que é un antirretroviral, hai un 2% de xente que ten unhas letras determinadas. Si ten esas variantes, pode morrer. Ten un síndrome que se chama de Steven Johnson, e se lle cae a pel, e pode morrer. Por iso, na ficha técnica do medicamento, di, antes de dar a Bacavir, hai que facer isto. Isto para moitísimos medicamentos, moitísimos. Por iso temos moitísimo traballo no laboratorio. Pero en psiquiatría poñen que é aconsellable a ficha técnica, pero como non morres. Pero claro, se podía beneficiar. O que estamos facendo aquí é un plan para educalos de introducción da farmacoxenética en psiquiatría, de modo que todos os rapaces que ingresan nunha unidade de psiquiatría infantil, antes de ingresar, xa teñen feito un montón de análisis para todos os medicamentos que lle poden dar para que lle escollan os que lle van ben. E tamén a pacientes que para tres fármacos, tres antipsicóticos que se emplean para problemas psiquiátricos, que se chaman paliperidona, risperidona e dipiprazol, que se chaman fármacos de POT, que duran moito tempo, pois para que se lle poda asustar a dosis ou cambiarlo se non lle vai ben, e para ir isto facendo pouco a pouco. 5 minutos e vos deixo tranquilos. O primeiro, decíamos que o 50% da enfermedade é xenes e o 50% é ambiente. Para os trastornos psiquiátricos, ainda que alucinedes, somos moito máis xenes que ambiente. É un problema biolóxico. É un 80% xenético. Para o cancro é máis ambiente. É un 20% xenético, é un 80% ambiente. Isto é ambiente que poden ser moitas cousas. Por exemplo, a obesidade, por exemplo, en cancro de mama non ter fillos, é un factor de risco. Por exemplo, cancro de colon, comer moita carne, comer pouca verdura. Hai factores de risco. A falta de exercicio é un factor sempre importante de risco. O ambiente importa máis que a predisposición xenética. En psiquiatría, non. Importa máis a predisposición xenética que o ambiente. Pero, nesta predisposición xenética, normalmente non son xenes que están mal. É variación que todos temos. É un precio que a humanidade que todos temos, todos. É un precio que a humanidade temos que pagar por outras cousas. A ver como explico isto.
Imaginadevos, por exemplo, trastorno bipolar, que é un trastorno psiquiátrico. É moi xenético, pero ainda que leas o libro inteiro dunha persona que ten este trastorno, non atopas nada porque nada está mal. Simplemente variacións que todos temos e que nunha combinación determinada e nun ambiente determinado esa persona sufre ou fai sufrir os que lle rodean, que é o que é unha enfermedade. Pero non podemos atopalo lendo o libro, temos que atopalo de outra maneira, e a maneira que temos é complicada para min explicarla un pouco tempo e por qué, pero o que lemos é unha letra por cada folla do libro, unha letra que todos temos, unha letra que é común. E así podemos, isto estamos facendo para todas as enfermedades, para todas. Chámanse estudios, ten un nome moi raro, chámanse estudios de, a ver como falo, aí va, chámanse estudios de GWAS. Necesitamos miles e miles de pacientes para isto. Por exemplo, acabo de facer un estudio de por que a COVID algúns valle tan mal e outros non teñen nada. Non vos acordades que algúns, normalmente vellos, pero tamén había vellos que morrían e outros vellos que estaban asintomáticos. Había xente nova que iba a UCI, que iban as UCIs. Por que? Pois isto para facelo e atopar que, ou atopamos, cales eran as letras que condicionan a severidade que lle vai mal, necesitamos 20.000 pacientes, que foi un esforzo grande. Nun traballo que fixeron agora para encontrar cal era a razón de que moita xente ten adicción ou non ás drogas, utilizaron 2 millóns de pacientes, de xente con adiccións, con o esforzo de moita xente de todo o mundo traballando. E iso está revolucionando por completo a enfermedade, entender eso, completamente. Mirade, o meu traballo, o noso traballo do meu grupo máis citado é un de esquizofrenia, un destes primeiros estudios, porque atopamos que había unhas letras que as que tiña máis frecuencia, os que tiñan esquizofrenia tiñan igual 3 ou 4 veces máis esa letra que os que non tiñan esquizofrenia. Esas letras estaban en xenes que tiñan que ver todos ca inmunidade. Entonces, vimos unha cousa increíble, que es que a esquizofrenia era un problema fundamentalmente autoinmune, igual que a artrite ou igual que o vitíligo, que non iba a pensar. Por iso agora está vendo xa tratamentos aprobados para esquizofrenia, danlle antiinflamatorios. Está vendo ensaios clínicos xa en fase 4 de esquizofrenia con reguladores de inmunidade, con antiinflamatorios. E gracias a isto, imaginade a revolución que supone de entender a enfermedade. E tamén podemos cada vez máis predecir o risco dunha enfermedade común. Podemos saber quen está a risco de cousas. O risco é xenético e ambiental, pero podemos predecirlo bastante ben para moitas enfermedades. Claro, igual non ten xeito para facelas para todo. Reino Unido está introducido para 7 enfermedades. En xente nova, que aos 20 anos podes predecirte o risco que podes ter. En Reino Unido vai a ser cancro de mama, cancro de colon, cancro de próstata, osteoporosis, para saber que teñen risco de fractura de cadeira, que sabedes que é un problema ben grave. Outro risco cardiovascular, glaucoma, que é un problema do ollo, porque podemos predecirlo moi ben. A enfermedade que seguramente poderíamos predecirlo mellor é Alzheimer. Pero non ten sentido predecilo, porque se non podes facer nada para evitalo, porque non sabemos que facer. Entendes? Para que vas a predecilo? Para que a xente, para aumentar os ataques de ansiedade no medio mundo? Non ten xeito. Entendedes? Pero para moitas cousas, sí. Isto va a cambiar totalmente os programas de screening. En España estamos empezando, Reino Unido 7, aquí vamos máis, Estonia, non sei cantos, Escandinavia todas meten 3, 4, aquí en España vamos a empezar con cancro de mama. Sabedes que facemos unha mamografía a partir dunha edade. Por certo, a edades distintas, en lugares distintos do país, non hai criterios iguais. Pero claro, este é un factor de risco, a edade é un factor de risco. Tamén é a obesidade, tamén é a nuliparidade. Pero entendemos moi ben o risco xenético. E claro, a idea é facelo, por exemplo, aos 20 e pico anos.
e así podemos saber quen gracias a ti por vir. Vai que igual berranche. Bueno, pois sabedes, entonces claro, isto é así, porque logo podes non precisar unha mamografía na tua vida, ou igual teñe que facer unha mamografía aos 25 anos. Gastándose igual o sistema de saúde, vamos a ser máis eficaces na predicción. E xa para rematar, contarvos o traballo da miña vida agora todo isto, porque España decidiu invertir. Sabedes que bueno, tras a COVID Europa puso un montón de cartos nos países para recuperarse económicamente. España non lle foi tan mal, o país máis beneficiado foi Italia, pero a España veulle moitísimos cartos. Entonces fixeron PERTES. Hai PERTE de automoción, PERTE de enerxías renovables, pero tamén PERTE da saúde. Eu alegrei-me moito, porque non con tantos cartos para outro, pero foron 1.500 millóns de euros, que está ben. Entonces España decidiu apostar por medicina personalizada, que está moi ben tamén. Entonces creou un programa para todo o desenvolvemento da medicina personalizada, creou unha infraestructura que se chama IMPACT. Entonces eu coordino, está coordinada con outro esforzo común en Europa, que é o proxecto europeo de millón de xenomas con todos os países europeos. IMPACT é un proxecto grandísimo que consiste en IMPACT Xenómica en 3 grandes centros de secuenciación no país. Son centros que teñen máquinas para ler libros do xenoma de todo, de cancro, de todo. Entonces temos 3 centros, un en Barcelona, outro en Pamplona e outro no noso centro en Santiago. Eu coordino toda a estructura. E logo pensamos en 3 exemplos de aplicación. Un foi enfermedades raras, creamos unha red de hospitais, de 110 hospitais de todo o país, para que todos os pacientes puderan ter un acceso en condicións de equidade, de modo que todo paciente dunha enfermedade rara non diagnosticada faise un análisis enteiro do xenoma enteiro. Estamos tendo un 25% de pacientes que non tiñan un diagnóstico e que estamos atopando o diagnóstico. Tamén para cancro hereditario, tamén para mutación somática en cancro e tamén para predicción de risco, tamén en cancro, como vos decía, en cancro de mama. Todos eses datos van a unha cousa internacional para que os investigadores podan utilizar os datos. A min está me dando moito traballo todo este esforzo porque é brutal, e porque hai máis de xente contratada directa para o programa e máis de 500 personas. E no país hai máis de 1000 traballando, que están facendo un traballo inmenso, porque noutro país do mundo isto sería imposible porque ninguén cobra nada. Todo o mundo está facendo isto porque xente que ve que isto é bo para poder facer todo isto, pero que realmente isto todo que IMPACT Xenómica, que realmente eu penso que vai producir, bueno, a mí o que me gusta, o sistema de España é desequilibradísimo, porque cada comunidade autónoma ten o seu sistema de saúde. Imaginadevos que as historias clínicas non están compartidas ni tan siquiera, temos un problema grave de datos. Si ven a Xunto Monse entra na UCI un paciente de aquí, pode metese no Llanos, que é como se chama o sistema, e mira todo o que lle pasa. Pero se ven un de Madrid de turismo pedindo un poquinho de fresco e lle pasa algo, non pode ver que lle pasa, e non pode falar que está na UCI, e non lle pode repetir probas porque non se pode ver. En Madrid e Barcelona nin tan siquiera entre hospitais. Imaginademos que tolería. E ademais a importancia que teñen os datos para poder unir toda a información. E claro, temos un problema. Por iso tamén dentro deste PER ten unha cousa que se chama un data lake para meter todos os datos. Pero non vai ser tan fácil arranxalo. Bueno, en fin, que non me quero iso máis. Decimos para acabar, vou acabar con outra cousa. Que estou falando de medicina personalizada, pero a verdade é que para min sempre o máis importante é atención personalizada. Isto é todo moi técnico.
Eu penso que esta inteligencia artificial a ver se nos axuda a curar máis, pero tamén a ter máis tempo, eliminar máis burocracia. Hai moitas cousas que hai que facer. Cambiar o esquema tamén da primaria. Hai que facer moitas cousas. Pero temos que ter máis tempo para dar e os médicos ser máis educados en atención personalizada. Que entendan que... teño aquí este exemplo de ratiñas, que tamén é un exemplo de xenética. Que é unha cousa curiosísima. Mirade, decíamos que éramos seres e somos ambiente. Estas son ratiñas xenéticamente idénticas, teñen o mesmo ADN, son clonadas. Se lle cambias a alimentación, cámbialle as que lle das un pienso equilibrado, viven moito máis. Ao que lle das basura, cámbialle esta cor de pel, teñen obesidade, teñen máis cancro, viven moito menos, teñen problemas de comportamento. Pero isto era esperado, porque sabedes que a alimentación é importante que. Pero fixos outro experimento que foi quitarlle as ratiñas ás nais. Eran todas idénticas, Unhas se deixaban cas nais e outras se lle quitaban. As que se lle quitaban as nais morrían antes, tiñan máis cancro, tiñan máis problemas, e se sabe que modificacións tiveron no ADN. Chámase metilación. É como o ambiente influye ali. Imaginadevos unha cousa como esa, afecta, é curativo, afecta a vida, afecta a enfermedade, e pode afectar tamén a terapia. Por iso, non é únicamente confort que se falaba no cancro, a importancia destas asociacións, a importancia de dar de cariño aos pacientes, que é vital que os médicos entendan que máis importante que nada é collerlle a man, ter tempo para explicar o seu problema, darlle cariño, porque realmente non é importante para o seu confort, pero tamén igual ten un efecto que ainda non entendemos ben, entendémoslo nas ratas, pero non podemos facer este experimento en humanos. Pero non vos parece que isto abre tamén novas perspectivas e que fai que tamén isto teña cada vez máis importancia. E con isto vou rematar. Este é o meu grupo. Bueno, os de Santa Comba que querades ver o laboratorio estades invitados. Eu estou aquí moito porque entre que teño miña filla na clínica Gubete, miña nai, todo veño a Santa Comba máis que nunca. Pero a verdade é que sempre me sinto moi ben. Pero se queredes vos, os rapaces de aquí ou tal, ir ali a ver o laboratorio, ver tal, isto que vos estou contando, verlo na vida real, é tamén bonito. E nada máis. Gracias pola paciencia. Estuve horas cuanto ocupando con paciencia, era a miña vida, eu teño pouca voz, sabedes que son único de Santa Comba que non dá.